Máis de 300 corredores disputaron onte domingo a segunda edición do Portosín Trail, a terceira das probas do circuito Revolution Trail Series, que organiza a Asociación Arousaneo. A carreira de 14 km e medio de percorrido desenvolveuse sen incidentes de consideración. A primeira parte do trazado de case 750 metros de desnivel positivo de media transcorreu polas praias da Gafa e da Ornanda, para logo subir o alto da Figueira, polos montes de Miñortos e Camboño. Na categoría masculina a vitoria final foi para Esteban Toucedo, que superou nun apretado final a Carlos Lorenzo. En terceira posición entrou Víctor González, a máis de 3 minutos. En canto á categoría feminina, a vitoria foi para Beatriz Barroso. En segundo lugar, a tan só 7 segundos entraba Pati Martínez, e o terceiro posto foi para Paula Rodríguez. Por equipos, a vitoria final foi para o Lodeiros Trail, seguida do Máxico Masaxes Kiko e o Tribut Trail. A clasificación xeral do circuito segue comandada en homes por Carlos Lorenzo, vencedor de 2 das 3 probas disputadas, e por Beatriz Barroso en féminas, que onte domingo cunha nova vitoria aumentaba a súa ventaxa coa segunda clasificada, Pati Martínez. A próxima cita no calendario do Revolution Trail Series 2019 será o próximo 7 de abril, coa disputa en Noia do Portus Apóstoli Trail. Proba para a que xa están abertas as inscricións a través da web www.trailseries.run.